O serán tradicional de Abeloura, que terá lugar mañá ás 7 da tarde en Cespón, marca o inicio da programación do mes da danza, que terá continuidade o domingo ás 7 coas actuacións do ballet de Cempliés e El Ajut. O sábado 14 tocará a quenda Xil Barbeira e Minguantes, ademais unha actuación de Boiro Baila Style, un grupo local de baile latino, mentres que o sábado 21 tomarán o relevo o grupo Pedra da Aroña e Marcia Vázquez. O día 21, que aquí xa lle toca estar no Pazo a Pedra da Aroña, e a persoa invitada é Marcia Vázquez, tamén ás 7 da tarde no Pazo de Goiáns. O día 14 vamos a ter tamén uns invitados singulares, é un grupiño de bailes latinos daqui de Boiro, é un grupo de amistades que empezaron desa maneira de xuntarse e ora xa teñen un grupiño que se chama Baila Style, que van a facer un único baile, pero tamén o queremos integrar neste mes da danza, porque creemos que no mes da danza se integran todos os estilos que existan e que podemos ir integrando cada ano. Pechará o programa o Serán das Angustias en Bealo o 28 de setembro. Para todas as actividades que se celebren no Pazo de Goiáns, establecese un donativo a partir de 3 euros destinado a entidades benéficas. Para todas esas actividades que estamos programando, as que son no Pazo de Goiáns, vaise a recaudar fondos con diversas entidades sociais. O día 8, que é no Pazo de Goiáns, ás 7 da tarde, vamos a estar acompañados pola Asociación ASANOG, como sabemos, é a Asociación de Nenos Oncológicos. Para o día 14 vamos a estar acompañados da Gadea Alzheimer e para o día 21 vamos a estar acompañados da Asociación Española contra o Cancro. Por eso, a entrada é un donativo mínimo de 3 euros.